Ben, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación do Consello de Rianxo deste xoves 16 de maio de 2024, na cal se vai someter á votación a aprobación inicial, o orzamento, o cadro de persoal e o límite de gasto non financeiro do exercicio 2024. O orzamento que temos diante é o primeiro orzamento elaborado polo actual Goberno e é o primeiro orzamento que se somete á consideración do Pleno da Corporación dende o ano 2021, xa que durante os exercicios 2022 e 2023, así como nos meses transcorridos do exercicio 2024, o Consello de Rianxo estivo en situación de prórroga orzamentaria. Así as cousas, calquera pode imaginar que o orzamento co que se estivo traballando ata hoxe non é un orzamento que reflexe a realidade municipal. Trátase dunhas contas aprobadas nun ano, o 2021, no que a pandemia da COVID-19 estaba aínda moi presente entre todos e todas nós, un ano no que, en consecuencia, houbo que activar diferentes medidas orientadas a facerlle fronte á situación sanitaria, á vez que se deixaron en stand-by diferentes actuacións e programas que, polos condicionantes do momento, non resultaba posible executar. Ademais disto, durante estes últimos anos tuveron lugar diferentes acontecementos fundamentalmente relacionados con cambios na xestión de diversos servizos públicos de carácter obrigatorio que incrementaron dunha maneira notable o gasto corrente do Consello de Rianxo. Por mencionar só algúns exemplos, o incremento na factura eléctrica tanto en relación ao alumeado público como ás instalacións municipais, a recesión polo Consello de Rianxo da estación depuradora de aguas residuais após as actuacións promovidas nela por parte da Xunta de Galicia, unha recesión que supuxo un incremento do gasto de en torno aos 350.000 euros anuais, o incremento tamén da factura pola recollida e xestión do lixo, o que lle temos que sumar os gastos derivados da implantación do colector marrón e o tratamento separado da coñecida como quinta fracción de acordo co establecido na Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular. Hai que mencionar tamén o incremento dos custos do servizo de axuda no fogar, tanto polo incremento de horas prestadas como pola subida das tarifas da empresa contratista que aplica os incrementos retributivos pactados no convenio do sector tras unha situación de déficit que poñía en risco a continuidade da prestación do propio servicio, ou, por finalizar, o incremento tamén do custo anual da piscina municipal, toda vez que o Pleno da Corporación adoptou, a finais do ano pasado, un acordo para compensar o incremento de custos da concesionaria mediante unha revisión das tarifas e unha compensación por abonado por parte do Consello de Rianxo, o que vai supoñer un custo anual de preto de 110.000 euros incluído o canon. A estes e a outros, hailles que sumar os incrementos retributivos no emprego público, un total dun 3,5% no ano 2022, un 3% aprobado durante o exercicio 2023, cun 0,5% adicional que debe abonarse do 2024, así como unha previsión dun 2,5% para este mesmo ano. Con todo, elaborouse unha proposta de orzamento para o exercicio en curso que ascende a 9.279.353,04 euros, o que supón un incremento do 22,36% con respecto ás previsións iniciais do orzamento prorrogado. A proposta que se somete á votación, como non podía ser de outro xeito, ten en conta as situacións que veño de sinalar, así como outras que foron sofrindo modificacións de maior ou de menor impacto nas contas municipais nestes últimos tempos. Dado que a capacidade recadadora do Consello de Rianxo non sofreu notables cambios nestes anos, tampouco resulta difícil imaginar que o orzamento previsto para o exercicio en curso é un orzamento axustado e cunha limitada capacidade de investimento, supeditada fundamentalmente á cofinanciación de actuacións subvencionadas por outras administracións. Con todo, a proposta que temos diante recolle tamén actuacións ou programas fundamentais para o noso municipio, que non resulta posible desenvolver nunha situación de prórroga orzamentaria. Refírome, por citar só algún exemplo, a aposta en funcionamento para o curso 2024-2025 do Plan Madruga nos centros de educación primaria do noso municipio. Este servicio, xunto con outros, sitúa o gasto en materia de política social e educación por encima de 1.230.000 euros, é dicir, por encima do 13% do orzamento. Refírome tamén
a capacidade de asumir, con fondos propios, o mantemento anual dos viais de titularidade municipal, beirarrúas, beiravías, zonas verdes e espazos de interese turístico. Un mantemento ordenado, calendarizado e cuxas principais accións se poderían externalizar a través do correspondente proceso de licitación, o que a súa vez repercutirá positivamente na capacidade de asunción de outras labores por parte do Servicio de Obras. Tamén, en materia de persoal, a proposta que temos diante ven a materializar o compromiso do Executivo por avanzar, por mellorar a prestación de servizos á cidadanía e por mellorar as condicións dos traballadores e traballadoras desta casa. Neste senso, dótase orzamentariamente a ampliación da oferta pública extraordinaria de estabilización coa finalidade de que esta recolla prazas non previstas inicialmente. Dótanse tamén 2 prazas novas a cubrir mediante a taxa de reposición, as cales se incluirán na oferta de emprego de 2024. Estas son técnico de tesorería e arquitecto técnico, unha praza cuxa dotación foi aprobada polo Pleno da Corporación fai apenas uns meses a instancias dunha proposta do Grupo Municipal do Partido Socialista. Ademais do anterior, o orzamento que temos encima da mesa permitirá darlle resposta á demanda formulada por traballadoras de diferentes departamentos do Concello de Rianxo en relación á conversión dos seus contratos de xornadas parciais en contratos a xornada completa, o cal suporá un aumento do custo retributivo anual en aproximadamente 24.000 euros, aos que lle hai que sumar en torno a 8.000 euros de incremento de custos sociais. Queda por diante a aprobación da relación de postos de traballo do Concello de Rianxo e a incorporación das subidas salariais que deste feito se deriven nun futuro orzamento, cuestión que asumo como un compromiso ineludible. Este documento, os cambios que con este orzamento poderemos ir implementando e outros que haberá que afrontar máis paseniñamente, permitirán darlle resposta á advertencia que de intervención se fai no seu informe en relación ás limitacións do Real Decreto 861/1986 para as gratificacións do persoal funcionario. Do mesmo xeito, advírtesenos, como se ven facendo nos últimos anos, da necesidade de inverterse a tendencia da concesión directa de subvencións. Neste senso, a proposta de orzamento para o ano 2024 prevé as cantidades para proceder a esa modificación en relación ás subvencións que anualmente perciben as entidades deportivas. Porén, no ámbito de política social ou da cultura, non se prevé optar por esta vía, tendo en conta as dificultades para establecer criterios de concurrencia comuns entre as entidades obxecto das subvencións e que teñen unhas finalidades moi concretas e diversas. Estas son, por exemplo, Solidariedade Galega co pobo saharaui, cunha subvención prevista de 4.000 euros, consolidando así o aumento efectuado sobre o previsto no orzamento 2021, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, cunha subvención prevista de 2.000 euros, a Asociación Andaina Pro Saúde Mental, un centro especial de emprego sin ánimo de lucro, no que traballan persoas con enfermidade mental de diferentes municipios, entre eles Rianxo, para o que se prevé unha subvención de 2.000 euros, ou a Creva, a cal atende persoas deste municipio con patoloxía de saúde mental, para a que se prevé unha subvención de 2.000 euros xa prevista no orzamento 2021. Por outro lado, a Intervención Municipal destaca no seu informe que os créditos iniciais están axustados e que as previsións de ingreso están fundamentadas, á vez que estima un aforro neto positivo e un nivel de endividamento inferior ao 75% dos ingresos correntes axustado. A Intervención Municipal estima tamén o cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, o cumprimento do obxectivo da regra de gasto e o cumprimento do nivel de débeda financeira. Con todo, e para ir rematando, cabe concluir que o proxecto de orzamento que se presenta garante un compromiso co mantemento das infraestructuras municipais e co desenvolvemento de servizos claves para o Concello de Rianxo, así como co mantemento de outros xa existentes. Supón dar un primeiro paso fundamental na senda do equilibrio orzamentario após 2 exercicios en que se actualizaran as contas municipais e nos que o gasto corrente aumentou notablemente. O equilibrio e a sustentabilidade das contas acádanse a pesar dun maior esforzo económico no ámbito dos servizos sociais, da promoción económica e da mellora das infraestructuras de titularidade municipal. Ademais, danse pasos importantes para comezar a solucionar cuestións demandadas polos traballadores e traballadoras municipais, como veño de relatar. Ese equilibrio e esa sustentabilidade acádanse tamén con axustes importantes no gasto e con políticas de aforro en aspectos tan gravosos para as contas municipais como é o relativo á enerxía eléctrica,
tal como se ven explicando nestes últimos meses. Porén, este recurso ten que reforzarse no futuro inmediato cun incremento dos ingresos ordinarios. Lograrase así unha solvencia suficiente para darlle resposta no futuro a outras demandas laborais pendentes, así como a regularización da situación contractual dos servizos municipais externalizados, retos fundamentais para esta alcaldía e para este goberno. Non quero rematar sen antes recoñecer o traballo desenvolvido polos diferentes departamentos en relación á elaboración da proposta de orzamentos que hoxe sometemos á consideración do Pleno da Corporación. Neste senso, teño que destacar o esforzo feito polo Departamento de Tesourería e particularmente polo Departamento de Intervención coa súa responsable á cabeza. A proposta que hoxe se somete a votación foi ditaminada favorablemente pola Comisión Municipal Informativa de Contas, Servizos Económicos e Administración Xeral do día 9 de maio de 2024. Á vista do cal, se propón ao Pleno, en primeiro lugar, aprobar inicialmente o orzamento de 2024. En segundo lugar, dar conta do informe de evaluación do cumprimento dos obxectivos da Lei de Estabilidade Orzamentaria e aprobar o límite de gasto non financiero por 10.775.180,84 euros. Terceiro, aprobar inicialmente o cadro de persoal do Consello de Rianxo do ano 2024. Cuarto, expoñer ao público polo prazo de 15 días hábiles desde a publicación no Boletín Oficial da Provincia o orzamento e o cadro de persoal para os efectos de reclamacións, conforme ao preceptuado no artigo 169.1 do citado Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo. E quinto, no suposto de non presentarse reclamacións contra o acordo aprobado inicial do orzamento e do cadro persoal, estes consideraránse definitivamente aprobados en necesidade dun novo acordo plenario. Pasamos agora ao turno de intervención dos grupos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Boas tardes á corporación, a servicios técnicos, ao público que nos está asistindo e aos veciños e veciñas que nos ven desde a casa. Como fixo o presidente da corporación, dalle parabéns ao Servicio de Intervención, a Tesorería, porque personalmente sabemos o traballo que conleva sacar adiante un orzamento, un traballo moi laborioso. Penso que o grupo do goberno douse conta do que é o traballo que leva a facer un orzamento. Entonces, dalles parabéns tanto á intervención como á tesorería. Con isto, quero decir que do BNG nós non imos apoiar estes orzamentos e anunciamos o voto en contra a estas contas. Os informes económicos advírtenos da escasa credibilidade económica deste proxecto de orzamentos. Dísenos no punto 3 das conclusións do informe de intervención, no apartado de insuficiencia dos créditos de gastos, considero que os créditos iniciais están exhaustados e poden comprometer o cumprimento das obrigas derivadas da suministración de enerxía eléctrica. Mais arriba, no apartado 3.2.1, insértase un cadro no que se dá conta dos programas con asignación insuficiente de crédito en relación ao gasto do 2023. Punto 1. Saneamento. Menos 42.755 euros. Punto 2. Abastecemento de agua. Menos 4.316 euros. Punto 3. Xestión de residuos. Menos 13.751. Punto 4. Tratamento de residuos. Menos 5.236. Limpieza diaria. Menos 2.860. Alumeado público, menos 346.761,54. Parques e xardíns, menos 24.936,39. Medio ambiente, menos 22.685. Camiños e pistas, menos 80.000,46 euros. Neste mesmo punto do informe, advírtenos que o orzamento non prevé crédito para o gasto orzamentario do 2023, pendente de atender a día de hoxe e que se estima en máis de 1 millón de euros. Destas bases tan febles, cicais podemos afirmar que contradictorias. Deríbase que o proxecto de orzamentos non vai atender as urxencias de gasto indispensables para servicios tan importantes como o saneamento, abastecemento de agua, alumeado público, mantemento de parques e xardíns,
protección do medio ambiente ou aumentamento de reparación de camiños e pistas. Mirando máis polo miúdo, observamos que este proxecto non contempla crédito para a posta en marcha da RTP aprobada na mesa de negociación, demanda importante dos traballadores e traballadoras do Concello. Hoxe recibimos a ata da mesa de negociación dos traballadores e nesta reflexese e advírtese na ata desta mesa que a incapacidade deste orzamento, porque é incapaz de atender unha demanda tan lexítima como humilde de 30.000 euros para atender en posta en marcha dunha RTP, da RTP deste Concello. Tampouco hai crédito para esforzar a plantilla municipal en todas as áreas. Non se prevé esforzo ni para a Brigada de Obras, ni para os servicios informáticos, ni servicios sociais, ni para a limpeza. Para a execución de todas as obras aprobadas, no nexo de investimentos, advístese que as obras anteriores ao 2024 van sin a previsión de crédito correspondiente do Concello. Explícase que se tenderán estas achegas con carto remanente. Isto que quere dicir? Que todos os pós de antes do 2024 que o Concello ten a súa parte que poñer nesa obra non está aprobado o crédito, non teño o crédito apartado. Por suposto que non hai previsión en ninguna en aspectos tan importantes como a ordenación urbanística ou a aceleración do novo chan industrial. Non vemos nel traballo para a modificación da totalidade dos parques de luminarias a LED e dos cadros de mandos que faltan. Dicir que na época do goberno anterior cambiáronse o 60% de luminarias e cuadros de mandas de todo o Concello. A maioría deles no rural. Queda un 40% e non se fixo nada para intentar mudalo. Inda por arriba non se pode dicir desde a memoria do presidente da corporación que non se notou nada relevante no que o cambio de luminarias. E logo aparecer cunha rebaixa enorme nun orzamento moi desproporcionada. E sei que é porque se vai coller un futuro ao novo contrato de suministro eléctrico, que vai supoñer baixar de 500.000 a 167.000 euros. Non o cree nin a señora interventora, e lle sinala que non vai a dar. Esta conta creativa pode ter consecuencias importantes en exercicios posteriores. O troco de luminarias axudou nun momento de subidas servizarias da luz e moitos contratos se modificaron ao longo do ano. Polo que a comparativa, cando menos, debe facerse de maneira prudente e un chisco máis sostido no tempo. Hai uns días pasáronos un informe do gasto eléctrico, no que é curioso, porque o que fixo a empresa que fixo este informe advirte que é un informe de parte, é dicir, está facendo un informe sobre algo que lle dixo a empresa, é dicir, o máis normal sería unha auditoría por alguén que non está vinculado con ese servicio. Preocúpanos a rebaixa a menos da mitad das cantidades que se dedicaban a amaños de pistas e camiños. Unha das carencias neste momento importantes é que non só deberían de baixar, senón aumentar. Pero claro, estamos a falar de unhas contas non consistentes e así entendemos este proxecto. Non vemos tampouco a aposta por unha mellora na recollida de lixo e limpeza diaria que no seu conxunto apenas sube cando hai que incorporar o lixo castaño, o seu transporte, o troco do sistema xeral de xestión, novos vehículos para recollida dentro do novo concurso, melloras na compostaxe e merca de máis de 700 contedores neste novo concurso. Non nos cadra a previsión que figura na proposta presentada. Tampouco se prevé financiamento para aprobación, estudio e municipalización da axuda a domicilio. Isto tamén debería supoñer un posible aumento dos fondos destinados a tal fin e non os vemos refletidos. Gustaría nos ver se destinan fondos para a execución de obras na Galiña Azul para manillar a cuberta, que, como saben, despois, que se han tido dito varias veces, se descontan do canon que se paga. Lamentamos
a insuficiencia de destinacións para o comercio local. O BNG impulsou a ferramenta mercarrianxo.gal por moito máis valor que as dúas subvencións normativas que poñen hoxe en día na mesa. Non hai rastro dos bonos ao comercio. Non nos parece abondo as partidas que se prevén para o comercio. Non vemos tampouco previsións para a gratuidade do transporte público. Non vemos tampouco previsión para a electrificación do parque móvil municipal. Lembramos en campaña a súa teima continua de baixa de impostos pos vehículos eléctricos. Pasou un ano e seguimos o mesmo. Estamos aquí para cambiar e non entendo. Entendemos que tamén, depois de tantos anos de sinalar que non se cumprían os prazos de presentación das contas, este ano, que entrará en vigor os seus orzamentos en xullo, tendrán aprendido a lección da dificultade de casar a diferentes partidas e de asumir con humildade que unha cousa é reclamar desde a oposición e outra estar en frente do goberno e ter a responsabilidade de gobernar e obrigados tamén de chegar a acordos. En todos os aspectos, tantas intervencións ao longo destes anos para eliminar as subvencións nominativas e no seu primeiro orzamento aumentanas. Disto isto, vemos con preocupación estas contas que non se amosan creíbles ni son as que Rianxo precisan. Ademais, xa reflexionando sobre o proceso de negociación, o BNG foi chamado a un borrador xa pechado sen posibilidade de mellora, porque anteriormente se identificaron un acordo previo entre PSOE e Rianxo en común, e no que non se nos reservaba un papel de convidados de pedra. Xa traen, ou terían acordado con eles, a falta do que hoxe acaban por decir o que diga hoxe o voceiro do PSOE en vista dos comunicados previos destes días. En definitiva, unha proposta que entendemos errada e que vai comprometer exercicios futuros e que non saia ao paso dos retos como son a implantación do novo modelo de xestión do lixo, novas necesidades do personal municipal, melloras no viario público, compromiso de atención a unha nova depuradora con novos equipamentos e, polo tanto, tamén novos gastos de consumo que non vemos atendidos con este orzamento proposto. Polo tanto, nós non podemos apoiado. Moi ben, moitas grazas. Antes de dar a palabra ao Partido Popular, pide a palabra de intervención para facer unhas aclaracións respecto de varios errores cometidos na exposición do voceiro do BNG. Nada, simplemente quería indicar en relación ao POS que as contías do POS si están garantidas, porque hai partidas que veñen de POS anteriores e que non figuran nos créditos iniciais porque son obxecto de incorporación de remanentes. Entón, eso non figura nunca nos créditos iniciais. Quería evitar ese erro. Nada máis. E logo, no tema de... na parte que lle toca a intervención de remisión de información á empresa foi facturas. Non houve informes, foron facturas, datos nada máis, porque tiñamos que enviarlo, o Concello non podía ser de outra forma, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra ahora si o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, daros as gracias pola elaboración deste informe detallado, aínda que botamos en falta varios puntos en xeral. Desde que se tomou posesión nesta nova legislatura, o Grupo Popular sigue considerando que é prioritario un saneamento económico do Concello. E o primeiro paso consiste en aflorar todas as deudas contraídas e facer previsión de pagos reis. Constanos que hai unha débeda moi grande e está aí e non se dá solventado. A día de hoxe, constanos que hai facturas e traballos realizados por esta corporación que non están sendo fiscalizados e contabilizados de forma correcta. A deuda sigue medrando e o peor é que seguimos actuando como se facía anteriormente. Continuismo absoluto. Todos, cando nos presentamos ás eleccións, queríamos cambiar o rumbo que tiña o Concello.
tiñámoslo claro todos, penso. E o povo tamén, dai os resultados electorais. A día de hoxe, Rianxo en Común sigue coa dinámica de antaño. Ocultismo, facturas escondidas e falta de colaboración coa oposición. Rianxo en Común predica constantemente a súa vontade de diálogo e colaboración, pois o Grupo Popular a día de hoxe pode dicir que ese diálogo non existe. Votamos en falta esa colaboración, porque vostedes traen aquí un presuposto que debemos aprobar todos nós, e por lo menos con o noso grupo non tivemos conversas previas para poder chegar a acordos. Consideramos que esta forma de traballar non é correcta e, polo tanto, a nosa queixa e reparo queda manifestada co noso sentido do noso voto. En toda esta retaila de papeles e números, están aí detallados, botamos en falta algunhas cousiñas que consideramos que son importantes para o Concello e para unha boa dinámica deste Concello. En primeiro lugar, colaboración coa oposición para darlle forma a estes presupostos. Unha colaboración que sea real e non mediática. Botamos en falta tamén faltas de iniciativa por parte do Goberno para afrontar o problema dos sobrecostes que temos nos servicios desmunicipalizados. O saneamento, que acarrea unha deuda, a EDAR, máis de 350.000 euros ao ano, a ETAP e a rede de potables, a recollida do lixo, a piscina municipal. Eu creo que son varios puntos que hai que afrontar e que hai que meterlle mano e intentar de optimizalos e sacarlle rendemento aos gastos que se están facendo e que repercutan aquí na poboación dun xeito apropiado. Debemos minimizar os gastos correntes. Os gastos correntes están nos levando o 50% do presuposto. O 50%. Temos un presuposto de 9 millóns e levanos o 50%. Temos que optimizar o gasto de persoal. Lévanos o 33% do presuposto. Botamos en falta unha auditoría real de contas, saber realmente o que se debe. Por a parte de obras e servicios, tamén vemos que é necesario mellorar o departamento, tanto en condicións laborais, con máis efectivos, como de instalacións. Non hai partida económica para proxecto ou estudio dunha nave nova para os servicios de obras. Estamos pagando alquileres sin ter necesidade, penso eu. A día de hoxe non temos unha nave adecuada para ese servicio, estamos pagando un alquiler. Debemos traballar para reducir os costes en alquileres. Tamén notamos en falta unha falta de previsión dun plan de obras máis amplio. Os déficits de Rianxo actualmente en este sentido é moi exagerado e os recursos económicos que se destinan para cubrilos consideramos que son insuficientes. Por todo isto, o noso voto non pode ser favorable. No tema do persoal, vemos que non está coberto, non está optimizado o persoal do Concello. Vemos aí partidas de gastos en horas extraordinarias que son exageradas. Por unha parte, 89.000 euros en horas extras. Por outro, 37.000 euros en horas extras. O sea, non estou en contra de que se fagan. Pasa que eso que significa? Que hai falta de personal, estáse sobrecargando o personal actual con facendo horas extras. Depois, cando toque días de descanso, porque tocan días de descanso, outro personal volve a facer horas extras para cubrir esas eivas. Debemos ter unha plantilla axustada ás necesidades e minimizar esta carga. E pois tamén vemos
23.000 euros en horas extras para fomento do emprego. A mí xa máis podes explicar en que se van 23.000 euros en horas para fomento do emprego aquí no Concello de Rianxo. Somos realistas, sabemos que non é fácil os orzamentos en presentar un plan orzamentario para aquí, para Rianxo, pero vemos moitos defectos e moitas faltas para poder aprobar e levar a cabo este presuposto. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas, aos aquí presentes que nos veñan a escoitar hoxe e aos que están nas súas casas tamén vendo o pleno de hoxe. Como xa refrendou o resto da corporación, noraboa ao persoal encargado de levar a cabo estes orzamentos, porque, bueno, é un traballo arduo, complicado e cadrar todas as situacións que se dan nun concello sempre é difícil e o debemos de valorar, e para máis nun concello como o noso, que temos varias eivas que temos que intentar solucionar. máis alá desta situación de agradecemento por a elaboración, nos toca facer un poquinho unha exposición dual, desde dous puntos de vista. Por un lado, como xa refrendaron algúns dos voceiros, porque temos un acordo suscrito co grupo de goberno no que se engloba unha serie de puntos a traballar e unha serie de situacións que hai que velar polo que se cumplan. Manifestamos toda a nosa capacidade proactiva de poder chegar a esos acordos. Insistimos en que tendemos a man de forma continua para poder conseguilos. E, por outro lado, temos que facer tamén unha valoración, como apuntaban antes os voceiros do BNG e do Partido Popular, en base ao propio orzamento. No que respecta ao acordo no que suscribimos hai poucos meses, vemos que os orzamentos do Concello, en líneas generales reflicten unha carencia e unha visión estratégica e que falta unha priorización das necesidades. Non se asignan recursos de maneira equitativa e eficiente para a mellora da calidad de vida da veciñanza, e ese era un poquinho o que queríamos remarcar con o noso acordo. Un acordo non moi exixente, a verdad, eu creo que nunca nadie nun goberno en minoría tuvo tan fácil aprobar uns orzamentos, e a sensación que temos hoxe é un déjà vu. Estamos o día 13 de xullo para facer unha votación con as asignacións que non foron tratadas, e estamos exactamente no mesmo punto, e aparte con manifestacións continuas onde se menosprecia un poquinho o traballo da oposición, alabando que gobernar con 5 concelleiros é sinxelo e doado en Rianxo. Non entendemos esa forma de facer política. Non nos cadra, non somos capaces a cadrar esa visión de diálogo continuo, de diálogo participativo, de querer involucrar a corporación municipal nos proxectos de Rianxo, porque así o refrendou o resultado político, así o dixo a veciñanza, e parece que obviamos, e parece que estamos nunha situación de loita continua e de posicionamento continuo, pensando xa en 2027. Se están pensando en 2027, acórdense de modificar os estatutos de Rianxo en Común, porque fai alusión a de que non se pode estar máis de 2 veces no mandato. Recorde de modificalo. O acordo suscrito, para poñer e ubicarnos, o acordo que suscribíamos decía de forma literal: en relación ao orzamento 2024, ambas formacións se comprometen a buscar un entendemento que lle permita ao Concello de Rianxo contar cuns orzamentos para o exercicio en curso. Con esa finalidade, ambas dúas formacións participarán de forma activa na confección dos mesmos e establecerase un calendario de xuntanzas de traballo. Como líneas estratégicas de traballo a abordar de maneira conxunta durante os vindeiros meses, e citamos entre algunhas desas propostas: constitución dunha mesa de traballo coa finalidade de que ambas formacións desenvolvan unha proposta de plan concilia municipal. Hoxe a mañán houve unha exposición do campamento de verán onde se fala de plan concilia, onde se fala de plan madruga, e este grupo municipal non ten constancia ninguna.
Revisión das subvencións nominativas que perciben as entidades deportivas municipais, apostando por un modelo de concurrencia competitiva. Revisarase a alza de maneira equitativa os importes que as diversas entidades perciben. Non sei cal é a intención do goberno, pero a día de hoxe, polo que vemos no orzamento, a proposta é seguir exactamente na mesma liña que decían vostedes que iban a cambiar nas eleccións de 2023. E non seremos partidarios de facelo. Dámoslle libertad absoluta para poder facelo e buscar un modelo que fora favorable para os clubs. Non era limitar a capacidade económica dos clubs, ao contrario, era facilitarlle aos clubs o desenvolvemento deportivo de cada un deles. Revisar as bases de axudas escolares municipais, abordar a creación da coordinadora de AMPAs, convocatoria do Consello Escolar Municipal antes da finalización do curso 23-24. Falta un mes e unha semana. Convocatoria da Mesa de Comercio Local durante o mes en curso. Xa non cumplimos o acordo suscrito. Era moi fácil facelo. Moi fácil. Toda a predisposición dunha agrupación a intentar chegar a un acordo de forma continua. E aínda sin cumplilo, nos reunimos para intentar chegar a aprobar un orzamento. Un orzamento, como ben dixeron, no que nós non participamos de forma activa. Se nos envía un borrador para informarnos cales son os detalles que temos que intentar solucionar. E só fixemos aportacións con respecto ás subvencións. E é erróneo que se diga que xa se dá a maior aportación ao comercio. É a primeira vez que se vai dar unha subvención para que gestionen os seus propios proxectos. É a primeira vez, pero non estamos de acordo co formato que se quere facer. Xo dixemos, xo manifestamos e non estamos de acordo cas cuantías, co cual volvemos a saltarnos un acordo que teníamos suscrito. Seguimento do proxecto da construción dunha residencia pública no noso municipio. Nos, a día de hoxe, non temos información ao respecto e, evidentemente, estamos buscando outros canales para poder tela. Desto podemos desprender que máis a insistencia deste grupo municipal nas distintas reunións mantidas para o cumprimento deste acordo, a vontade sempre desta agrupación foi aprobar os orzamentos, porque creemos no acordo que suscribimos. Non nos temblou o pulso en aprobar as dedicacións. Non nos temblou o pulso. Nin o pensamos, porque era un acordo, entendíamos que era favorable para Rianxo. Cousa que o grupo de goberno non fai. Está pensando de forma electoral, posicionar, ningunear, avasallar, dar información confirmando e afirmando que se van levar a cabo propostas cando non dependen nin do grupo de goberno. Están vostedes prometendo cousas á veciñanza que teñen que pasar por pleno. Por moito compromiso persoal que sea. Cambien vostedes a dinámica. De verdade, vos lo decimos, cambien a dinámica. Sexan de verdade participativos. Sexan de verdade dialogantes. E, sobre todo, respeten o acordo que temos suscrito. Debemos recordar que das 4 liñas marcadas para aprobar os orzamentos 2024 non temos ningunha concretada e pechada. Mais a insistencia en dicirlle que antes de chegar ao día de hoxe debemos de ter unha rúbrica feita para poder garantizar a aprobación dos orzamentos 2024. Insisteuselle o día 2 de maio. Non temos constancia ninguna ao respecto, nin se mencionou na comisión informativa, nin temos ninguna convocatoria por parte do grupo de goberno para poder solventar esta situación. En resumen, non participamos no Plan Concilia. Reunión do grupo de goberno coas diferentes AMPAs, reunión do grupo de goberno xa co plantexamento de facer un Plan Concilia para o campamento e este grupo non participa. Non se nos convoca para a reunión cas AMPAs. Non sabemos o motivo. De verdade, se temos que participar de forma activa nunha elaboración do Plan Concilia, cando remarcamos de forma moi clara que a día 31 de maio o Plan Concilia ten que estar activo e estamos a día 16. E iso non é o que quere este grupo de goberno ou este grupo municipal. Isto non é o que quere esta agrupación. Queremos traballar, planificar de forma estruturada. Non queremos traballar con presa.
Por o cual, gobernar con 5 non é tan sinxelo, porque chegamos tarde. Chegamos tarde. E podemos facer esa exposición fácil e de autoconvencemento de que todo vai ben. Non todo vai ben. Non todo vai ben. Non se accede a facer o reparto de cuantías en formato de subvención ás asociacións de comerciantes de Rianxo. Non queremos ese formato. Dixémolo nas reunións que tuvemos. E vemos que o reparto é exactamente o que vostede decide, sin facer, ademais, ningunha comunicación a ningunha das asociacións, explicándolle que se iba a facer. Para máis, creo que todos recibimos un escrito por parte dunha das asociacións de comerciantes manifestando a súa queixa ao respecto, porque non é comprensible que se utilice un sistema de subvención para unha cousa e se utilice un sistema de subvención nominativa para outra. Non se concreta o proxecto de acceso ás pistas polideportivas de Rianxo. Xo dixemos en 2022. Queremos que os veciños de Rianxo e as veciñas e as familias poidan acceder de forma segura ás pistas polideportivas de Rianxo. Por que é importante? Porque a día de hoxe é o único equipamento deportivo que ten o Concello. E resulta que cando facemos ese proxecto despois de 12 anos, de 8 anos na oposición, parece que ese proxecto tamén era de Rianxo en común. E iso o que nos manifesta é protagonismo. Protagonismo. E xo vivimos o día das xornadas do autismo. Esta agrupación decide facer unhas xornadas con vos, colaborando, e falta a primeira mención xa non só ao PSOE de Rianxo, sino a persoa que levou a cabo as xornadas. E ollo, a persoa sí que lle agradeceu a concelleira. Agradeceullo, Se unha diferencia clara. Non queremos subvencións nominativas. Dixémolo por activa e por pasiva. É máis, en xullo do 2023, está o pleno grabado, se lle reclama ao grupo de goberno que implante o plan estratégico de subvencións 2023. Casi un ano. Chegamos tarde, pero non pasa nada. A sensación é que vamos indo cómodos, sin que nadie nos moleste, facendo as nosas cousas. Insisto, recapaciten. Pensen realmente, fan un sentido de autocrítica, e boten a mirada hacia atrás para ver o que fixeron no último ano, e sobre todo boten a mirada hacia adiante para saber o que queren facer nos próximos 3 anos. A pesar de todo isto, nós imos estar aquí, luchando porque se cumpla este convenio, luchando porque se cumpla este acordo. E así como fixemos no último ano, tenderemos a man unha e outra vez, sempre e cando se garantice uns mínimos. O que non podemos permitir é que se nos pise de forma continua. Eso non podemos permitir. A maiores de todas estas situacións que vimos, que con respecto ao acordo que nos afecta, vamos a intentar fazer un poquinho unha explicación o máis sinxela posible, porque xa nos explayamos na comisión informativa, creo que de abondo, xa demos datos sobre o desenvolvemento do orzamento, e sería reiterar un poquinho máis o que xa manifestou o voceiro do BNG e o voceiro do Partido Popular. Para que teñan en conta e vexan onde estamos. Novembro de 2023 se presenta por rexistro unha solicitude do Partido Socialista referente aos orzamentos de 2024. Título do documento: Borrador Orzamento 2024. A resposta en novembro: tal e como xa foi sinalado en pleno, o Goberno Municipal prevé nas vindeiras semanas convocar aos diferentes grupos que constitúen a Corporación Municipal de Rianxo coa finalidade de intercambiar impresións sobre o orzamento municipal correspondente ao ano 2024. Isto é o reflexo do que pasa, que lles din as cousas á veciñanza que non fan. Eso non podemos tolerar. E se lle ven insistindo ao longo deste ano,
cambien ese modelo, utilicen o diálogo, que sea realmente o seu ADN. A intención é aprobar o dito documento a maior brevidade posible, coa finalidade de facerlle fronte ás actuacións pendentes, aos compromisos de gasto ineludibles e ao importe que ainda lle debe aos diferentes proveedores do Concello de Rianxo e que supera 1 millón de euros, tal como xa coñece o grupo municipal que formula a pregunta. A día de hoxe non sabemos se é 1 millón, porque se escoitamos as súas declaracións pasamos de desaxustes presupuestarios de 1.900.000, casi 2 millóns, a 2,5 millóns. Entón, en que se basa a súa gestión, entonces? E insistímolle cando fixo vostede estas declaracións alá en julio e lle dixemos cal é o plan de axuste a nivel municipal. A día de hoxe non sabemos. Si vai ser como o plan de Vieiros, que anunzan que están en Meiquiz, pero están en Isorna, pois iremos ben. Segundo punto, ante esa falta de diálogo, é un menosprecio á oposición de Rianxo. Vostede toma a decisión e afirma compromisos en ter en conta que vostede necesita a oposición para poder aprobar, entre outras cousas, un orzamento, entre outras cousas, unha RPT. E entendo que ao mellor non tiña que aparecer reflexado ese importe de 30.000 euros en este orzamento. Entendo, porque hai un proceso de estabilización e había que facer seguramente outros procesos con respecto á RPT. Entendo que se pode liberar ese importe. Como pode decir vostede que é fácil gobernar con 5 concelleiros ou 5 concelleiras? Non acabamos de entendelo. Con respecto ao orzamento en sí, nos informes presentados vemos que hai anomalías de redacción no mesmo. Con respecto ao cadro de persoal, hai máis prazas amortizadas con respecto ao cadro de persoal de 2021. Nos vemos que vostede informa de que hai 2 plazas amortizadas, pero en cambio na comparativa nos salen máis plazas que desaparecen agora no cadro de persoal de 2024. Na comparativa nos non fomos capaces a encontralas, co cual entendo que no informe se omite por error ou por calquera outra situación, non sabemos, co cual eso creo que é un punto que debíamos de intentar aclarar. Faise alusión ás prazas do cadro de persoal de policía local e faise mención a 2 sentencias xudiciais, cando en realidade son 4 sentencias xudiciais, 4 sentencias, 2 con xornada completa e 2 con, según a figura jurídica, indefinido no fijo discontinuo. Dado a situación que se está a vivir con respecto ao corpo da Policía Local e vendo un pouquiño a previsión de horas que sobresalen o aspecto estrutural do departamento, creemos que era moi interesante buscar a fórmula xurídica de que esas persoas poidan traballar durante máis meses do que o van a facer, porque sería incrementar o servicio, sería mellorar o servicio e sería un control do gasto salarial. Un dos puntos máis importantes e que nos xenera máis dudas sobre como debemos actuar o antes posible é a execución e a acumulación de horas extraordinarias. Como se vai afrontar ese pago? E non falamos de horas extraordinarias necesarias porque haxa aspectos urgentes ou porque haxa que cumplir determinados servicios fora do seu horario, non. Nós facemos mención ás horas políticas. As horas políticas son aquelas que cando un quere que se fagan certas cousas pero non hai jornada laboral para poder facelas, se indica ao persoal, de forma voluntaria evidentemente, que hai a disposición de poder facer eses traballos, co ánimo de facer o que unha corporación quere, non debe. Se lle advirte durante novembro e decembro deste punto, hasta lle metemos por rexistro unha solicitude para ver as horas que había acumuladas. Por qué? Porque entendemos que esas horas acumuladas non se iban a pagar en 2023, se iban a arrastrar de alguna forma a 2024. E aparte deso, que como non se lle poña coto a este tipo de situacións, isto é unha roda. Non é facer o que un quere, iso non é xestionar. Xestionar é, eu teño estes recursos e con estes recursos intento facer o millor que podo. E a plantilla é a que é.
Non hai máis, sabemos a dificultad que hai na contratación do persoal. Non a sobrecarguen. Porque ao final, se non cobran as horas, as disfrutan. E se as disfrutan, perdemos servicios. Ou hai que cubrir a esa persoa que disfruta as horas. Máis horas. Isto é un bucle. Un bucle. Levamos 8 meses dicíndolle que, por favor, normalice esa situación. E vostedes o que están facendo é dicíndolle aos traballadores municipais que se queren ter un bo salario, que non dá igual a RPT. Eso é un compromiso persoal. Facede horas. Non, o que hai que luchar por o persoal é por unha RPT de calidade. E darlle a tranquilidade ao persoal municipal de que co seu traballo, ca súa xornada, se vive ben, que non necesitan facer horas. Ese era o mensaje de 2023. Referente aos ingresos, vemos que é un punto importante a ter en conta, porque non nos creemos o que pasou en comisión informativa, onde lle preguntamos cal era o porcentaje de consecución estimado para a partida de ingreso, e o alcalde nos informa que é do 100%. A consecución de ingreso vai a ser do 100%. E nos choca, porque se facemos un pouquiño ese análisis que xa fuxemos na comisión informativa, vemos que despois hai unha serie de situacións que non están previstas ao 100%. E máis, na partida de ingreso se estima cuantías máximas variables. Por exemplo, as terrazas, por exemplo, as multas. Collemos situacións máximas para metelos no ingreso. E non nos creemos que a situación que se ven dando no Departamento de Tesourería e Recaudación e co análisis dos últimos anos, non creemos que se chegue a ese 100%. Co cual, como ben apuntaba a interventora no seu informe, vemos serias dificultades realmente no cumprimento do orzamento. Tivemos unha reunión aquí cas terrazas, referente ás terrazas cos comerciantes, e vostede afirmaba de que non se podía facer ningún tipo de bonificación ao respecto. En cambio, nos informes presentados vemos que os créditos iniciais aparecen como 23.000 euros, creo que era, e depois a recaudación estimada era de en torno a 12.000 euros. Ou vostede non foi claro cos comerciantes, ou non foi claro ca oposición, ou vostedes teñen claro que o modelo que hai é o que lle favorece ao Concello e é polo que hai que apostar. Con respecto aos gastos, destaca unha previsión de gasto do 88%. Non sabemos o porcentaje de ingreso, co cual, se o porcentaje de ingreso é inferior ao 88%, imos ter un problema. Non somos capaces de entender que non teñamos a información, dado o estrés que se leva acumulado en 2023, que non teñamos a día de hoxe a información sobre a liquidación orzamentaria de 2023. Eu creo que a día de 1 de marzo debía estar complementada. Entendo todo o esforzo que supón facer o orzamento. Entendemos que a día 31 de marzo tiña que estar presentada e desconocemos que iso é algo que nos terán que aclarar, si ten algunha contrapartida a nivel municipal a non presentación da liquidación orzamentaria do 2023. Reducción de gasto de órganos de goberno en 54.000 euros. E vemos, nos informes, vemos dúas situacións contradictorias. Por un lado, aparece cargos electos con dedicación exclusiva ou parcial, 90.000 euros. Pero que este importe non se corresponde co que nós tiñamos, co que se aprobou. Entón, non sabemos con que fin realmente aparecen aí. Outro punto importante. Nun dos informes que se nos presenta no pleno anterior de abril aparece o punto 4, pasivos contingentes. Estímase en 250.000 euros en concepto de compensación reclamada pola concesionaria dos servicios de saneamento e abastecemento de auga para o reequilibrio económico financiero en virtude da competencia atribuída a esta alcaldía de acordo ao artigo 21.1 S o punto S da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora da base do réxime local, resolvo, primeiro, aprobar o plan orzamentario a medio plazo 25-27. Nos este non temos. Nós temos este plan orzamentario a medio plazo de 25, que fai alusión ao plan 25-27. Nós non temos ese dato, ese plan a 4 anos, nós non temos.
o que nos indica é que vostedes o que están facendo é con esa estimación ou con esa compensación que reclama o Servicio de Abastecemento e Saneamento se vai prorrogando nos anos, comprometendo a futuras corporacións ou comprometendo futuros orzamentos. E a eso lle hai que sumar o que vimos en estes informes, que a eliminación da compensación a Viacua pola subida das tarifas pola non aplicación do IPC. Entendemos que o teñen que facer. O que nos chama a atención é que se faga este ano, no 2024, porque non se fixo en anos anteriores unha vez que vence o contrato, están en precario, e digamos, bueno, pues asumimos esa situación. Non vemos vinculación ninguna, ni mención ninguna nos presupostos á consecución da Axenda 2030, donde ademais Rianxo está incluída dentro do Pacto de Alcaldes, dos PACES. Eu creo que o orzamento é un documento importante para conquerir os obxectivos de desarrollo sostible, e non se mencionan por ningún lado. Non vemos posibilidade de atender aos proxectos tales como municipalización do SAF, da Casa da Música, Cuartel Vello, Auditorio, Centro Cultural de Talagoña. Votamos realmente en falta diálogo e claridade. Creemos que en líneas xerais, como ben apunta a interventora, o presuposto é moi axustado, e como ben apuntaba o voceiro do BNG, como podemos presentarlle un informe feito por nós a unha empresa para que nos diga canto ten que dar? Eso sería un resumen, que non é así, pero eso sería un resumen do que fixeron. Fagan vostedes unha auditoría real e a presenten. Non lle dian vostedes os datos que queiran a unha empresa para que faga un informe. É dicir, que non é creíble. Non é creíble. Rogamos ao señor alcalde que reconsidere esta posición de aprobación destes orzamentos e cumpla con o acordo que temos suscrito. Abra vostede realmente unha vía de negociación clara con todos os grupos da oposición, porque como ben vimos dicindo ao longo desta legislatura, hai temas, aspectos, proxectos que deben ser consensuados por todos. E non pode decir que estes orzamentos non son os millores, que seguramente en 2025 haxa outros. Vai a depender igual deste pleno, co cual non lle vai quedar outra que sentarse a falar e expoñer realmente cal é a visión do que se quere facer e participación activa. Creo que fomos claros na exposición e non nos queda outra que votar en contra dos orzamentos 2024. Eu creo que o manifestamos xa de forma previa, de forma moi clara, ademais, e non houve tampouco ningunha voluntade do Concello en subsanalo. Ao contrario, hai declaracións do Concello dicindo que teñen un acordo suscrito co PSOE, botándonos a culpa ou manifestando que se non se aproban, a culpa vai ser maiormente do Partido Socialista, cando nunca nadie en minoría tuvo tan fácil aprobar uns orzamentos. Solo era cumplir 4 puntos. E non nos diga ahora que estaban consensuados, que temos a partida orzamentaria, cando lle dixemos de forma expresa que eso é exactamente o que non queremos. Eso é exactamente o que non queremos. O que queremos é participar no desenvolvemento dos proxectos. Cousas que vostedes, a día de hoxe, non fan. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Dou a palabra a intervención porque de novo se cometen errores sobre a exposición. Bueno, a ver, simplemente no que fixo referencia ao tema da plantilla, aí sí que me gustaría que concretase, porque eu non observei ningún erro no cadro de persoal. Non estamos dicindo que non haxa ningún erro no cadro en sí, sino que na comparativa que facemos con respecto a 2021 entendemos que hai máis amortizacións de plaza das que se expoñen nos informes que nos mandan. Ali aparecen, creo que son 2 plazas que se amortizan, e na comparativa vemos que realmente hai máis plazas que se amortizan. Entón, o que decimos é que se faga unha revisión e que se incorporen ao expediente oportuno. Non estamos dicindo que non se corresponda. Vale, bueno. Gracias. Moi ben. Despois, en relación ao tema das dedicacións, indicarlle que as dedicacións dos cargos electos
están prorrateadas polo tempo que van a estar vixentes neste ano. Ese é o motivo polo que non figura o importe anual. Ben, antes de pasar ao turno de votación, simplemente aludir ao respecto dos comentarios xeralizados, en particular por parte do Partido Socialista, sobre a falta de diálogo, falta de negociación ou incluso a toma de acordos ao respecto deste orçamento. Non é radicalmente falso que eso sea así. Este grupo de goberno reuneuse con cada un dos grupos desta corporación antes de que o orçamento fora a preceptiva comisión informativa e antes de que viñera a pleno. Nesas reunións aos distintos grupos expúxoselles un borrador dos orzamentos cunhas previsións e cunhas intencións por parte deste goberno. Ningún dos grupos da oposición, excepto do Partido Socialista, formulou ningún tipo de proposta a respecto dese orzamento, e ademais estas propostas están circunscritas, como se ven de comentar, a respecto dun acordo adoptado. Expuxen na miña exposición, e se non se fían da miña palabra, ten en diante o documento do orzamento onde están recollidos cada un dos acordos pedidos, exixidos ou formulados por parte do Grupo Socialista, como acaba de relatar. Houbo numerosas reunións, faláronse destes asuntos e incorporáronse ao orzamento. Falo de arquitecto técnico, unha praza que foi obxecto de debate neste pleno a proposta do Partido Socialista que se recolle. Falo do Plan Madruga, que ven sendo unha proposta ou unha demanda do Partido Socialista que se incorpora. Falo do incremento do incremento non, efectivamente, da creación dunha liña de axudas para o comercio aumentada con fondos de libre disposición para o Consello que se recolle. Falo da transferencia a unha liña de subvencións por concurrencia competitiva dos clubs que se prevé e que se dota orzamentariamente para seguir nese camiño. E falo dun proxecto mencionado para acceso ás pistas polideportivas comprometido, orzamentado e abordado co grupo. Por tanto, sin entrar en outras consideracións, teño que negar de maneira categórica que non houbera diálogo, que non houbera recollida nos orzamentos de cada un destes asuntos. Pasamos á votación da proposta. Non sei que máis quere dicir, pero dá a palabra. Pois, entre outras cousas, que esta é a situación que vostede prevía, que a situación de non consecución dun orzamento se recaia exactamente, como lle advertín antes, no Partido Socialista. Nos asumímolo, non temos problema ningún, pero non falta verdad. Numerosas, non. É dicir, dúas con borrador, dúas con un borrador, dúas. Está o WhatsApp, están os emails para cantas foron entonces. Diga vostede cantas foron, se foron numerosas, diga vostede cantas foron. E diga tamén que o borrador que se nos entregou tuvo que ser modificado o día 2 de maio, porque eu lle advertín. Porque estuvamos traballando durante 15 días. Durante 15 días estamos traballando con un borrador que non se correspondía. E máis, mandounos un borrador de gasto. E nós lle solicitamos poder ver o informe de liquidación orzamentaria de 2023. Vostede díxome que non era posible. Ben, nesa reunión se lle expuxo unha serie de datos que tiñemos que intentar ter para poder facer a aprobación do orzamento. Está aí o documento. A parte desta situación, lle decimos, é necesario facer un balance cos ingresos. Ou imos só mirar os gastos, ou non nos interesan os ingresos. E se manda os ingresos, 17 de abril. A seguinte reunión, eso foi por email, 26 de abril, donde facemos unha exposición e dicimos, isto é a nosa proposta, estes 4 puntos son a nosa proposta. Queremos isto e isto. 4 puntos concretos.
E resulta que nós temos que ver como hai reunións cas AMPAs, que facemos isto, e a nós non se nos convoca. Entón, non nos bote a culpa, de verdad. É dicir, faga autocrítica. Faga autocrítica. Quen tenga necesidade de aprobar os presupuestos non somos nós. Non somos nós. É vostede, esta alcaldía é quen lle ten que explicar aos veciños de Rianxo por que non ten uns presupuestos. É usted, non somos nós. Nós estamos aquí para axudar. Para axudar, non estamos para bloquear a nadie. A nadie. É dicir, bloquearíamos entonces non aprobando as dedicacións exclusivas. Nós cumplimos. Ora, o goberno de Rianxo Común pode dicir que cumpliu co acordo? Non. Porque en abril xa o incumpleu. Dixemos algo, publicamos algo, mencionamos algo. A que non? Porque creíamos e confiábamos. Esa é a realidade. Ora, esa exposición fácil e dicíndolle, no, a culpa é do Partido Socialista, por qué? Porque ten moita espalda e o asume todo. Si, temos espalda e o asumimos todo. Como fixemos en julio, como fixemos en agosto, e como fixemos en setembro, onde se manipula a información e se lle di aos veciños que o alcalde e a súa corporación non cobra porque os outros non lle aproban. E resulta que o que lle ten que explicar vostede á veciñanza ora é que cobra porque o Partido Socialista dou un paso á frente. Eso que lle ten que explicar. E ora os orzamentos non están aprobados porque o partido de Rianxo Común non lle dá a gana. Non é porque o Partido Socialista non queira. Nós aprobámolos. Non nos costa aprobalos. Temos un acuerdo. Cúmplao. Non hai máis. Non nos minta. Non nos minta. Non por gritar máis vai ter máis razón. Manteño o dito, houbo negociación cos grupos, houbo diálogo cos grupos, nunca antes para aprobar un orzamento se convocou aos grupos con antelación para presentar e escoitar as súas demandas. Non só se escoitaron esas demandas, senón que se recolleron esas demandas no orzamento. Repito, arquitecto técnico, plan Madruja, incremento da cuantía para as asociacións de comerciantes a poñer á súa disposición, subvencións nominativas, transferencia das subvencións nominativas a concurrencia competitiva para os clubes deportivos e proxecto de acceso a pistas polideportivas comprometido. Quen ten que ter un orzamento fai vostede unha lectura errónea. O que temos diante non é un mérito para esta alcaldía, nin é un demérito. O que temos diante é un orzamento que esta alcaldía non necesita. O orzamento necesita o Consello, non esta alcaldía. Necesita porque fixo un relato creo que detallado do asunto, levamos moitos anos sin eles, a maior parte dos gastos non están previstos. Entón esa situación nestes últimos anos está sendo límite e pode dar conta dela o goberno, membros do goberno seguinte que pasaron por esta mesma experiencia nos últimos meses da legislatura. Por tanto, a necesidade dun orzamento non ten que ver coas necesidades desta alcaldía ou coas ganas desta alcaldía de telo ou con méritos que se poidan atribuir, nin siquiera alude vostede moito ás publicacións. As publicacións non me preocupame a viabilidade das contas municipais e sería posible desta maneira non de outra, non? Pero reafírmeme no dito, porque dixer o contrario é mentir. Outra cousa é, efectivamente, aludir continuamente a unha vontade de diálogo ou de querer dialogar. Hai ese diálogo, hai ese compromiso de levar a cabo esas actuacións, recóllense no orzamento, sempre se busca a excusa para seguir subindo o precio porque semella que hai esa gana de conflito permanente, non? Entón, esa non é a vontade de diálogo que se manifesta. Pasamos a votar o orzamento, a proposta de orzamento presentada. Votos a favor da proposta, o Grupo do Goberno de Rianxo Común. Votos en contra da proposta, os de BNG, Partido Popular e Partido Socialista. Desta maneira, o Pleno da Corporación do Consello de Rianxo rexeita a proposta de orzamento para o ano 2024. En consecuencia, a maior brevedade posible, convocarase un novo pleno extraordinario no que esta alcaldía se someterá a unha cuestión de confianza. De non prosperar, os grupos da oposición terán ocasión de formular unha moción de censura e propoñer un candidato alternativo á alcaldía do Consello de Rianxo. Nada máis e moitas grazas.